Pero xa se lle puso ver unha meixera. Entón, só se trata de media fame. Anxa, apura, que a toneladitas puxoselle a metade da cara verde. Por mor da fame, se non te das presa, acabará por verdecer enteiro. Que agarda un pouco, que despois de todo, algo máis de verde non lle acaba con fermosura natural. Ai, Elías, que fala? Son eu o ovo. Que queres? É que o home ese da escopeta parece que me quere disparar. E a verdade, dice santo, eu non son ningún coelho. E entón comemos cascar este bicho? Sen insultar, por favor, que aquí ninguén faltou. Anxa, Eu non son ningún bicho. Anxa, a ver se cascas o ovo, que o escopeta te estás poniendo nervioso. Meu oviño querido, queres que che conte un conto? Quero. O conto do ovo e do ovo malo? Sí, pero conta ben, non vai ocorrer un accidente. Quen falou aquí dun accidente? Tranquilo, home, que unha vez Anxa provocoulle contándose o conto que se lle conta as galiñas chocas e apañou unha pedrada. Había leva marca nun ollo. Había unha vez un ovo que viña de facer de servizo militar. Penso que te estás provocando, Anxa. E ao parar na primeira vila do camiño, atopouse cun crego que viña de dicir misa. O crego chamábase Narcisenando e sabía o idioma que había que falar coas cousas preciosas e todo. E dixe que... E un carne, Caterina Buredis facía da nostra. Para, Anxa, para, que che vai soltar un pau. Entón, o ovo díxolle que non entendía, pero que tiña un irmán chamado Relito que fora da escola e que era estudiado, e que agardara un chisco, que de seguida volvía con recado. Dica, Caterina ovo carecime. Entón, o ovo non entendía. Para, Anxa, para. Cucurucú, cucurucú. Dame no corpo, que a toneladitas se vai parecer a outra meixera. Entón, o ovo colleu pulo e botouse cara abaixo. Ia corre, que corre, que corre. Para, Anxa, para, que che vai soltar un pau. Ia corre, que corre, que corre. E de repente... O zapato de toneladitas, cuidado, cuidado. ¡Quero tortilla! Non hai ovo. Xa che decía que estabas provocando. Nunca me lembro de cal é o conto de abrir os ovos e cal é de abrir as fontes. A escopeta saíron de tres novos. Volle tantiño na cara que te vai. Paulino, Paulino, ven un bonito a ver. Alto aí, nunca me vais a hacer outro tiro. Non lle parece o can que sinte vergonza. Algo malo faría para sentir. Este can non ten nada de que se avergonzar. O toneladitas quere coller unha naranja. Man saliva toneladas de deixete seco. Que se decía que era naranja. Silencio. Este can que se vaya. Non o mole máis o... Silencio. Ainda che queda fame, toneladitas. O toneladitas que dé a volta. Pero saben sempre. Silencio. Podo facer unha sugestión? Ben, somente unha. Veña. É que este home ten que comer algo. Denegado. Denegado non, voulle dar de comer agora mesmo. Alto. E agora todos fora, correndo. Alto aí, señor Farfán. Ten contado o que dis, pero son 2 veces que te vas a arrepentir. E quieres ir todos ao cárcere. Fixeron que te ibas a arrepentir. E arrepentiches, Marpeiro. E o que has bailar morena. Alpabado. Quero comer! Quero comer! Ai, Anxa, ¿te das conta de abrir as naranjas? Penso que sí, por que? Abre unha, non hai xa toneladitas. Quero comer! Veña, muller, que lle vai a encerrar o gato na nariz. Miña tirolía
Miña laranxiña querida, queres que che conte un conto? Que? O conto do ovo bo e do ovo malo. Ese mesmo. O conto da laranxa boa e da laranxa mala. Ese mesmo. Había unha vez unha laranxa chamada Inés que ia en busca dun gaiteiro para facer festa. Contrario, non vayas a tener outra pedrada. E a beira do río atopouse cun cabalo chamado Pedro e díxelle: Pedriño Pedreiro, onde podo atopar un gaiteiro? E o cabalo respondeu: Laranxa e laranxiña, monte cabalo miño. E ían galopa, que galopa, que galopa. Para, Anxo, para. Galopa, que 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 galopa. Non abre! Galopa, que galopa, que galopa, que galopa, que galopa, que galopa, que galopa. Pi, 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 paso, paso. Paso, paso, que mañá caso. Un anel. Unha pastilla de xabrón. Unha palmera. Uns zapatos. Unha pulseira. Un libro. Un balón. Un bocadillo de tortilla. Ai, Elías, tiña razón. Sí que son laranxas, pero son as laranxas máis laranxas de todas as laranxas. Cousas ben extrañas non deixaron de pasar. Despois dun tempiño chegaron ao final. Unha laranxada xigante ali fixeron que todos naquel pobo beberon e beberon. As laranxas máis laranxas de todas as laranxas, e desas historias das que nunca te cansas. 2017 é un ano especial. Carlos Casares, escritor universal. Ay, la, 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 la. As letras galegas de festa están. Ay, la, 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 la. Carlos Casares, escritor universal. Ay, la, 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 la. As letras galegas de festa están. Ay, la, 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 la.
Un aplauso. Oro Raúl. La niña Petra Teresa. Xente do Pobo. Bill, Celia, Marta, Isabel e Nerea. Can Alberto. Elías Ander. Ansha Antía. Bruxa de zapatos Sara. Escopetas Judith e Brais. Pepillo Gordo Carlos. Cura Aroa. E a